defensa de esta proposición de ley, observaba que ninguno me atendía. Evidentemente, un tema que parece no interesar ainda suficiente os homes do noso país. E, sin embargo, as cifras de violencia de xénero e a situación actual que están a sufrir as víctimas nos di que combater esta lacra non é unha prioridade para o goberno do Partido Popular. Xa que antes que esta problemática de violencia contra as mulleres ten como objetivo prioritario as cuestións económicas e a contención do gasto. Así, as axudas o ano pasado tuveron que sufrir dúas ampliacións de crédito e para este ano 2015 hubo que incrementalas nun 4,5%, inda así totalmente insuficientes para dar resposta á violencia de xénero. Podemos traducir as políticas de violencia de xénero nun 28% menos de investimento en medidas contra a violencia respecto a 2011. Un orzamento de sensibilización recortado case nun 70%. Un presuposto da Xunta que en 5 anos pasou de 60 millóns a 12,3 millóns de euros. Nas tres modalidades da axuda económica da Xunta, anuais, pagamento único e indenizacións, no 2014 accederon 408 mulleres durante os 7 meses que está aberto. Xa decía a voceira do BNG, máis vale que non te maltraten nos 5 meses restantes porque non tes ningún tipo de cobertura. 816 mulleres obtiveron unha orden de protección, medidas cautelares e ordes de afastamento no ano 2014, 187 menos que no ano 2013. A realidade que revelan as estatísticas e os datos do Consello Xeral do Poder Judicial din que o nivel de protección das mulleres é realmente deficiente. Un 54,8% das causas abertas por violencia de xénero en Galiza acabaron con un sobreseimento. Son datos do Consello Xeral do Poder Judicial. Galiza ten o tercer dato de sobreseimento libre, é dicir, cando a denuncia é inviable, máis baixo de España. Pero o deseimento provisional, é dicir, cando o xuíz considera que non hai base para unha condena, máis elevado do Estado, o 53,4% dos casos que van ao xulgado en violencia de xénero, o xuíz decide que non hai unha base para a condena. En canto sobre deseimentos libres, 12 de 18, o xuíz decretou que non había indicios razonais de delito. En 662 dos 690 sobreseimentos provisionais non resultou justificada a perpetración do delito. Estos datos o que nos din é que as mulleres temos que estudiar dereito penal para poder saber como temos que actuar cando xercen violencia de xénero contra nós. Debería de guiarse as mulleres que van ao xuízo a presentar esas demandas nas condicións que demostren o delito e non simplemente sobreseer e pecharlle todas as portas, mandalas de volta a súa casa despois de ter presentado a denuncia, a entregalas outra vez en mans do maltratador. Os datos amosan que hai sinais claras de alarma que evidencian que se está a retroceder na loita contra a violencia de xénero. O ano pasado, 93% das mulleres asasinadas non contaban con ninguna medida de protección e, sin embargo, o 31% delas denunciaran previamente. En 2009 foron 6.068 as denuncias presentadas en Galiza, en 2013 5.174 e en 2014 3.893. É dicir, a falta de apoio, a lentitude e a vexación a que se ven sometidas as mulleres moitas veces por parte de xuíces e policías son os responsables deste descenso. Para prova, das ordes de protección solicitadas no 2014 foron incoadas 976, 348 foron denegadas. Só foron concedidas 628.
E todos e todas sabemos que sin unha sentencia judicial ou unha orden de protección non se pode optar a ningún tipo de axuda. En 2013, 10 xulgados de Galiza rexeitaron todas as solicitudes das vítimas. O Partido Judicial de Lugo denegou o 78% das ordes de protección. 30 de 38 mulleres. Na área de Santiago esta porcentaxe acada o 84% das ordes, donde se denegaron 42 das 50 solicitudes. En 2014, a axuda psicolóxica reducirse nun 35% cos novos requisitos que engadiu a Xunta, provocando así unha maior indefensión fundamentalmente dos menores. Ademais, temos que ter en conta o endurecemento para acceder á renda de activa de inserción e o establecemento de tasas judiciais abusivas que, xunto con unha reforma laboral retrógrada, deixa máis vulnerables que nunca as mulleres vítimas de violencia machista, os seus fillos e as súas fillas. A desprotección a que están sometidas, ademais, a partir de agora, as mozas entre 16 e 18 anos, gracias a esa reforma retrógrada da lei do aborto que lles obliga a acudir aos pais para poder abortar. Pensa o PP que todas as mozas teñen pais comprensivos, dispostos a axudar a súa filla a tomar a decisión máis axeitada? Pensa o Partido Popular o que vai pasar cando o proxenitor desa rapaza sexa un maltratador? Que lle vai facer a rapaza? Que pensa o Partido Popular sobre donde van a abortar esas rapazas que non se atreven a contalo en casa? Pois van a abortar donde se facía antes, na clandestinidade. E volverán a morrer adolescentes galegas, adolescentes españolas, nas mesas de calquera desalmado ou desalmada. Porque vostedes, señores do Partido Popular, e para que la presidenta esté tranquila, non matan a estas mulleres, non matan a estas mozas. Vostedes simplemente impiden que sigan vivindo, simplemente impiden que podan tomar as súas decisións, que podan protexer a súa vida, a vida dos seus fillos e as dúas fillas, que lles impiden vivir seguras. Por exemplo, pasado ano non se emitiu por parte da Secretaría Xeral de Igualdade ningún informe técnico aos efectos de concesión de vivienda en aluguer ás mulleres vítimas de violencia de xénero. Ningunha, ni unha sola. A crise económica non pode ser a excusa para retroceder en cuestións tan vitais e importantes como é acabar coa violencia de xénero. O ano pasado se saldou en Galiza con 9 vítimas asasinadas, sen contar aquelas que non se computan nas estadísticas oficial, as desaparecidas, as maltratadas, as violadas, as discriminadas. Esas non están nas estatísticas do goberno. Vítimas que non se viron arroupadas por un goberno cómplice. Cómplice nunha derrogación velada da Lei Integral contra a Violencia de Xénero, que dista moito de ser integral a día de hoxe e que ademais non ten un orzamento axeitado. Dotámonos dunha igualdade formal, mas non temos unha igualdade real, onde as mulleres seguimos asistindo a impunidade xeneralizada ante o incumprimento do dereito a unha vida digna. Mulleres polas que é preciso que cheguemos a acordos amplos para salvaguardar a súa asistencia e protección, así como a dos seus fillos e fillas. Mañán pode ser calquera de nós. Mañán pode ser a nosa filla, a nosa nai, a nosa irmán. Esa violencia non distinguidades, ideoloxías ou razóns de clase. Todas somos vítimas deste sistema patriarcal. E nós, como representantes da cidadanía, temos a obriga o dereito a unha vida digna e a defender a unha vida digna para todas as mulleres. Polo tanto, venda imperiosa a necesidade desta lei para que a prestación económica sea un dereito e non unha esmola, votarei a favor da toma en consideración desta proposición de lei que espero sexa aprobada por unanimidade e, se non, espero que as mulleres do Partido Popular teñan a ben exercer un voto responsable e un voto que defenda a vida das galegas deste noso país. Nada máis, moitas grazas. Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda.